O Club de Remo de Cabo de Cruz arranca a tempada con grandes expectativas. Iniciada xa a Liga Galega, a entidade presentou o equipo que disputa o campeonato autonómico, así como a tripulación feminina e masculina que competirán na Liga Euskotren e Euskolabel respectivamente. Queremos presentar os tres equipos que temos hoxe que van a dispoñer este ano para a súa participación para as tres ligas que hai, Liga Galega, Euskolabel e Euskotren, na que esperamos que den o máximo resultado posible. Somos un club que evidentemente, aunque sea modesto, non teñamos ao mellor non podamos permitirnos unha gran aspiración nas ligas, non nos conformamos, non nos vale o non descender, queremos estar o máis arriba posible, e os remeiros van a dar o máximo que podan, estou seguro que non vai ser de outra maneira. Traballaron duramente no inverno. Traballo duro e dedicación que agardan se vexan recompensados con éxitos deportivos. Contan para elo co apoio do Concello que leva anos realizando unha firme aposta polo deporte. Que é unha mostra máis da continuidade desta aposta, non? Que é presentando a uns clubs que son orgullo deste pobo, que como é o Club de Remo de Cabo de Cruz, o club de remo máis importante de Galicia, que agora sí por fin pode contar xa con as instalacións de acorde ao que eles necesitaban, non? Como digo, é un orgullo, é unha mostra do compromiso de moita xente que está traballando de forma altruísta para que isto continue adiante, moita xente como son os patrocinadores que están todos os anos detrás dos remeros para que podan competir nas mellores condicións posibles. Precisamente o seu principal patrocinador, Geal Sarrienxeira, confía nos éxitos destas tres tripulacións que levan por bandeira a cultura do esforzo. Con estas tres tripulacións que presentamos hoxe, unha na Liga Galega, unha femenina na Euskotren e unha masculina na Euskolabel, estou segura de que aquí hai máis dunha bandeira. E neso confiamos, pero sobre todo confiamos neste equipo, que é máis que un equipo. É, ao fin e ao cabo, un grupo de rapaces e rapazas do noso pobo que levan moitos anos demostrando que son un referente no remo a nivel nacional. E nós, como empresa patrocinadora, estamos con eles. Dentro do noso programa de responsabilidade social corporativa, WISI, un dos valores que intentamos traballar é a cultura do esforzo, o traballo en equipo e o deporte como unha garantía de crecemento para a xente máis nova.